O Executivo comezou a notificar ás empresas a realización de inspeccións para detectar posibles incumprimentos dos parámetros legais na emisión de augas residuais. A técnica de Medio Ambiente, en colaboración coa empresa adxudicataria Viacua e a Policía Local, serán os encargados de realizar as medicións. Seguimos facendo, foi preparando as comunicacións, revisando todos os análisis de 2014 hasta aquí, e ora se mandan a comunicación. Son análisis por sorpresa, pero advertindo de que se van a realizar, non empezamos. Si tiveramos ese afán recaudatorio ou que quixéramos ser sancionar a toda costa, pois non faríamos isto, podíamos ir directamente, non? Non, unha advertencia mediante carta. Estamos dispostos a falar coas empresas, cos técnicos e técnicas de medio ambiente que traballan nelas e ver de que deixe producirse esta situación, non? E por eso, salen primeiro as cartas e despois se farán visitas sorpresas planificadas nas que ten que estar presente. Estará presente a nosa técnica de medio ambiente, estará presente persoal de Viacua e estará presente, como decía antes, pois os axentes. O xefe de policía ou os axentes que estén de garda, que serán os que levanten acta e os que podan sancionar. Se nos fixemos co material preciso, temos un frigorífico onde conservar as mostras por si a empresa reclama un segundo análise, se no caso de que dera positivo, e temos todo preparado para empezar, digamos. O obxectivo do Concello é acabar coas prácticas irregulares de algunhas empresas que están a provocar serios problemas na depuradora municipal, así como a contaminación directa do medio mariño. Lembran dende o Executivo que sobre o Concello pesa unha ameaza de sanción por parte da Xunta. Non temos ningún interés recaudatorio, ni moitísimo menos, sino que sí que temos interés en que se respete a legalidade, que os vertidos que cheguen á rede de saneamento sexan os correctos, respetando os parámetros mínimos, máximos, que si se a lei, e que non existan problemas na depuradora. O persoal da depuradora ten reclamado en innumerables ocasións pois a situación que se está dando e temos ahora mesmo amenaza de sanción por parte da Xunta de Galicia que estamos tratando de alegar para librarnos dela, pero desde logo que si se siguen reiterando estas situacións, pois non vamos a conseguir librarnos da sanción que nos impón a Xunta. Dende o Concello están abertos á total colaboración coas empresas para conseguir frear as verteduras. De feito, xa se está a estudar a solicitude dunha factoría para a ampliación do límite de emisión de nitróxeno amoniacal que deberá valorar a Xunta de Galicia.